Ola, mira, estamos aquí neste sitio tan bonito que é a miña casa, a casa de Basilio. Estamos aquí do mellor do mundo. E fun recoller unhas poucas cebolas na horta, que temos unha horta aí, é pequena, pero para nosotros produce muchísimo. E vou enrestrar as cebolas, porque senón pudren todas. E vou nas enrestrar á miña maneira. Cada un, pois fai, pero eu fago así. Quitolle a raíz, así un pouco, así. Poños aquí ben postiñas, collo outra, quitolle a raíz, así. Limpos así ben limpiñas, collo outra, así. E ala. E agora facemos unha restra como se fora unha trenza do pelo, unha corda, calquera cousa, non? Entón, collemos así, facemos así, poñemos así, e así, e vamos enrestrando así, e así. Xa collemos outra, poñémola aquí, enrestramos así, así, collemos outra, hai que talle a raíz, porque senón están moi feas, así non moito acerca da carne, así, fora, apartada un pouquiño, porque senón, ao mellor, se lle fai unha herida, ao mellor pudre, pero así, non. Entonces enrestramos, seguímoslo facendo, así, collemos outra, así, enrestramos, bueno, temos que acabar logo porque fai un sol, hija, que isto é moito, pero bueno, xa estamos acabando, xa logo vai. Moi bien. Bueno, para Basilio máis para min teño non só menos para... Bueno, eu como moitas, porque non podo comer moita verdura da outra e como moita cebola. Pódenos durar un mes ou así, pero como son pequeniñas, se foran grandes xa, bueno, xa nos duraría moito máis tempo. Pero así, pois mira, pois quedan lindas, non? Pois aí está, a recollida do media hora tenos cebolas para un mes ou dous para Basilio máis para mí. Gustamos. Está ainda sin limpar, pero vou acabar de limpalas, e daquela pois xa, daquela xa acabamos, porque sabes que é que fai moito sol e non se pode estar ao sol, Pois alá, espero que vos gusten, e está a miña recollida, a miña plantación, a miña horta, Así que, para hoxe, non vos teño máis que ofrecer. Moitas gracias. Ala, hasta outra.